En total, preto dos 162.000 euros. Esta é a cantidade que lle corresponde a Rianxo dentro do programa PEL Reactiva, impulsado pola Deputación da Coruña, que ten como principal finalidade intentar paliar as perdas económicas que a pandemia ocasionou a pequenas empresas e autónomos. Dese total, ao redor de 130.000 serán aportados pola Deputación e a cantidade restante asumida polo Concello. A cantidade que está destinada a Rianxo fíxose nun baremo obxectivo, pensando no número de autónomos que ten cada concello, ascribíronos a nós aproximadamente os 162.000 euros, dos que 32.000 son aportados, achegados polo concello, e os 130.000 restantes pola propia Deputación. Nos vindeiros días a Deputación aprobará as bases das achegas aos concellos, o que permitirá que Rianxo poida dispoñer xa dese capital. As cantidades variarán en cada caso, pero oscilarán entre os 1.500 e os 3.000 euros. As cantidades ás que se pode acceder, donde prácticamente está incluído todo o gasto sanitario, de acomodación, de todo este ano, poden oscilar entre 1.500 e 3.000 euros, en función un pouco do persoal afectado dentro de cada comercio. Son cantidades importantes que se van poñer a disposición dos autónomos. Salirán as bases, xa digo, axiña se aprobará o que é o conxunto das axudas para toda a provincia, Rianxo incluído, e poderás acceder a esta solicitude desde as propias oficinas do Concello, e incluso tamén se darán facilidades, evidentemente, para tamén a súa tramitación vía web, online ou vía electrónica. O alcalde tamén se referiu á situación que se está a vivir tras o aumento dos casos activos por COVID en todo o ámbito nacional e as últimas medidas restritivas impostas dende a Xunta. Aínda que Rianxo non se atopa en zona de risco, apela á responsabilidade dos veciños para que a situación non se agrave. Estar sempre atentos ao que se poida indicar desde outras administracións e do propio Concello, pero que sin relaxarse e estando sempre a expectativa de que a situación pode cambiar dun día para outro. Veñen tempos, xa digo, onde se implanta unha serie de restriccións que na propia orden do DOGA que a di, solicita a colaboración dos corpos de seguridade do Estado e das autoridades locais para complementar e para axudar a esas medidas que están dispostas nos diarios. Así o vamos facer dentro dese ámbito de colaboración, e así seguiremos mentres non haxa unha solución definitiva desta pandemia.